A Fundación Down Compostela ofrece apoio evolutivo ás persoas coa síndrome de Down e ás súas familias, co principal obxectivo de mellorar a súa calidade de vida. Para iso, conta con diversas áreas de actuación. A área de atención temperá, dirixida a pequenos e pequenas de entre 0 e 6 anos, céntrase en estimular e apoiar o seu desenvolvemento madurativo en colaboración coas súas familias. Ademais, inclúe a acollida no hospital, a sensibilización do persoal sanitario, a coordinación coas escolas infantís e o asesoramento ás familias. A área de inclusión educativa acompaña os nenos e nenas dentro do sistema educativo, promovendo unha escolarización ordinaria e inclusiva. Para conseguilo, trabállase na coordinación cos centros educativos e as familias, así como en accións de sensibilización, formación e apoio. A través de programas de lectoescritura, desenvolvemento cognitivo e autonomía, Down Compostela e o seu equipo profesional buscan garantir unha escola para todos e todas. Por outra banda, a área de formación e emprego está dirixida ás persoas que remataron a súa etapa educativa ou que están en busca activa de traballo. O seu obxectivo é potenciar ao máximo as habilidades básicas e profesionais, facilitando formación para o emprego, acceso ao emprego público e promovendo a inserción laboral en empresas ordinarias a través do programa de emprego con apoio. A área de vida adulta independente abranga actuacións dirixidas a persoas en inclusión social, ofrecendo apoios que melloran a súa calidade de vida. Programas como Actívate ou Participa promoven a inclusión social activa e real, acompañándoas ao longo da súa vida adulta. Esta área tamén inclúe formación para a vida diaria, o programa de vivenda Isto é Vida, autoxestión e apoios personalizados. A área complementaria pon o foco na xestión do lecer e o tempo libre, no voluntariado e nas accións de sensibilización comunitaria, favorecendo unha participación social plena. Por último, a área transversal abrangue todas as etapas da vida. Por iso, o servizo de logopedia, por exemplo, está presente nesta área, o abordarse desde o nacemento e durante a vida adulta, garantindo unha atención continua tanto ás persoas usuarias como ás súas familias. Deste xeito, cada área axuda a construir un futuro máis inclusivo. Down Compostela. Contigo podemos máis.